imos falar agora de outra represión da que xa falaron agora pola mañán o María Victoria Martins e tamén Jum. Imos falar da represión contra as mulleres lesbianas que poderíamos cualificar como unha invisibilización ao cuadrado, porque si ben, como xa se dixo, o para o franquismo as mulleres non existían e moito menos a súa sexualidade, pois aínda menos as mulleres atraídas por mulleres e a sexualidade entre elas, non? Os varóns homosexuais perseguíanos de forma explícita e había medidas e castigos nas leis vixentes, o que lles daba casi unha identidade inequívoca. Eles acusábanos pois de inversión sexual, erotismo desviado, actos atentatorios á moral, fundamento de la familia e la sociedad, repugnante porquería, actos de desviada lujuria, vergonzoso vicio, nefando tráfico sodomítico, e bueno, isto podería seguir. E, sin embargo, para a homosexualidade femenina non había aplicación do Código Penal, non había cárceres específicas, a represión deixábase pois para o espacio privado. Gustaríame ler un pequeno fragmento dunha obra teatral que se chama As Alumnas. É unha peza que se está a escenificar grazas ao Departamento de Memoria Histórica desta Deputación e que mostra como era a propia sociedade, non? Como as persoas máis cercanas ante aquilo que non encaixaba pois tiñan certos reparos. É unha obra de Paula Carballeira e nela dúas mulleres retoman o contacto despois de ter sido alumnas de pequenas cunha e compartir unha mestra pois que as tiña educadas en liberdade. Entonces, vou poñer as gafas. A escena 5 di así. Música. Elvira e Rosa bailan. Elvira, para, Rosa, para. Isto non está ben, vimos dun enterro. Pois iso, celebramos a vida, espantamos a tristeza. Como alguén nos vexa. Tranquila, muller, ninguén nos ve, ninguén vai dicir nada, somos libres. Mentres dure este encontro, somos libres. Rosa volverá a agarrar a Elvira, Elvira sepárase. Non serás desas, de cales. Desas, das que non lles gustan os homes. Ese fose. Elvira persígnase. Vasme facer un exorcismo. Ten en conta, como se saiba, vanche amargar a existencia. Mais, mira, Rosa, esas son cousas túas e eu non me meto. Non as entendo, pero non me meto. Es libre de facer o que queiras. A liberdade, que palabra tan perigosa. Só con pronunciala hai alguén que sente un arrepío polas costas. Entendemos mellor o que é cando nos falta. Se a temos, dámola por suposta, por normal, como a calor do verán. Para falarnos de todo isto, temos con nos a Nanina Santos. Por favor, toma asento, Nanina. Ela é profesora de ensino secundario, agora ela está xubilada. Formou parte do Movemento Comunista por moitos anos, é cofundadora da Asociación Galega da Muller, da Equipa Andaina, editora da revista galega de pensamento feminista de igual nome. E, bueno, deixote porque, mellor que a ti, ninguén nos vai falar sobre estas cousas. Moitas grazas, Nanina. Antes de calquera cosa, quero decir que teño o corazón encollido e inflamado. Encollido e inflamado, porque escoitar todo o que le vamos escoitando ata a hora do día é que realmente xa te produce unha xenreira e un establecimento fortes, non? A ver se me sobrepoño. Moitas grazas por me ter convidado, por estar aquí. E me parece relevante e importante que o tema da moralidade e da sexualidade, da liberdade sexual, da que forma parte importante a defensa do lesbianismo, forme parte das políticas públicas de memoria. E hai algo que lanzo como... Ah, bueno. Grazas. Eso vai avanzando máis camín, non? Está ben. Bueno. Me pregunto por que as esquerdas, enténdase isto como se quera entender, tardaron tanto, ou mesmo algunhas, siguen tardando en ocuparse desta cuestión. Non sei se é que hai unha actitude vergonzante de cara ao sexo e á sexualidade, ou se considera que isto non é un tema importante na vida dos seres humanos, ou que isto non forma e conforma a orde social, ou
Aí o deixo, que nos contestemos como queramos. Non? Non intentaba abordar en tres breves capítulos. Un, se cadra, me vou a deter máis. O primeiro, que é elas seres asexuados. Nisto teimou, desde o principio dos tempos, a cultura xudeo-cristián. Os seus xerarcas e moralistas. Non? O sexo, o mal, o pecado, o suso, no xento, cloaca, rescatable en parte, só en parte, no matrimonio para a reproducción, matrimonio canónico para a reproducción. O exemplo é dogma da Virxen María e da Inmaculada Concepción reafirman este aserto de un modo clarísimo. Non? E me importa subliñar isto, porque aínda que aquí falamos da represión no franquismo, represión da sexualidade femenina no franquismo, hai un sustrato poderoso que ven de lonxe, de moi lonxe, e que neses 40 anos de dictadura floreou de un modo vizoso a máis non poder, non? Nas mans da Igrexa Católica en quen se puso o ensino, que deron o golpe de Estado e ganaron a Guerra Civil, depositaron o ensino en mans da Igrexa Católica, e en cantas institucións e organizacións, como vimos esta mañán, sección femenina, patronatos, en fin, toda clase de cousas, para ser os detentadores e vixiantes da moralidade pública para modelar a socialización das mulleres para que acatásemos a autoridade masculina e a nosa propia subordinación. E é importante sinalar este sustrato porque os seres humanos somos seres de cultura e non nacemos ex nihilo. Temos que considerar que eso nos conforma, ese sustrato e ese pasado, e que se non damos a atención que merece ao pasado, non conseguiremos liberarnos del. Non? As lesbianas tivemos a, non sei como decir, non? A dudosa sorte de non existir. A homosexualidade masculina era unha práctica delictiva que merecía reproche penal, pero só se aplicaba aos varóns. Desde a aprobación en 1970 da Lei de Peligrosidade e Rehabilitación Social, bueno, antes estaba a Lei de Vagos e Maleantes, o escándalo público e todo eso, pero desde a aprobación desa lei en 1970, que castiga o comportamento homosexuales, milleiros de varóns foron sancionados, padeceron prisión preventiva, escarnio, cárcere, etc. A pregunta é, por que sociedades obsesionadas co control da sexualidade femenina pecharon os ollos diante desta transgresión, a maior das transgresiones para a sexualidade reproductiva? A resposta non parece que sexa que porque non hai lesbianas. Non parece que eso sexa así, non? Non importa que nome se lles dese antes, agora ou no pasado. Existiron, existen. Tan é así que o delito de sodomía aparece no Deuteronomio, no Libro de Reis, os discursos dos moralistas que ao longo da historia se dedicaron a predicar, e mesmo na Inquisición tamén a queimar algunhas con estos motivos. É dicir, que as lesbianas existían, non? Hai un caso que me interesa porque é bonito, porque ademais, claro, como as lesbianas non están nin aparecen nunca, pois un investigador no arquivo de Simancas encontra un proceso 1600, que vai de 1601 a 1603 das chamadas cañitas. Poulo ler porque nos legajos, que son 142 folios, aparece sexo claro e puro entre Inés de Santa Cruz e Catalina Ledesma. Trataba la una con la otra carnalmente con un artificio de caña en forma de natura de hombre. E Inés, con sus manos, la abría la natura a la dicha Catalina hasta que derramaba las simientes de su cuerpo en la natura de la otra, por lo cual las llamaban las cañetas. Y esto es público y notorio entre las personas que las conocen. De ello había mucho escándalo y murmuración en el barrio. Las testigas, que son mujeres, sete testigas, de 17 a 60 años, pues dicen cosas así. Ha visto que las usodichas dormían juntas en una cama y después de muertas las luces,
Oyó ruido en la cama y oyó que estaban la una a la otra besando y abrazando, diciendo mi alma y mis ojos, y otras muchas palabras que provocaban a lujuria. Y oyó y entendió realmente que estaban la una encima de la otra y oyó que estaban jadeando y acezando. Es decir, qué claro que hay sexo entre estas dos mujeres, las que xulgan, las sentencian a muerte, después recurren, no se ejecuta esa sentencia, sino otras, ¿no? Es decir, que hay sexo, hay lesbianas, algunas padecieron reproche penal, etc. ¿No? Más llegadas a nos aparecía a foto de Elisa y Marcela, que casan en 1901 y que a prensa da época se aplica a siguiente cosa. No sé si pasa sola o tengo que pasar. Pasa a ti, pasa a ti. Pues non pasa. A flecha, non? Sí. Ah, pasaba, non apretaba bastante. Bueno. Apretei demais. Bueno. Apretaches demais. Por favor. Bueno, non pasa nada. A prensa da época, que ademais persigue a cousa hasta que elas marchan a Portugal, como as deteñen hasta que marchan a Lenmar, e aí se lles perde a pista. Obviamente, casan, Elisa se disfraza, se fai pasar por Mario, consigue unha boda canónica en San Jorge, en Coruña, e quero dicir que se sabe que isto existe, non? Hai un... bueno, e por suposto, os confesores, para quen padecimos... Espera, espera que te apoñan. Ah, perdón. Para quen padecimos... imperial, hispanofilia e nacional catolicismo, os confesonarios, os confesores se aplicaban denodadamente e con gran morbo a indagar en los pensamientos e deseos impuros, era o mandamiento por excelencia, o sexto mandamento, eu creo que non había outro, todos os demais eran peccata minuta. Aí, bueno, vedes que a prensa se aplicaban a ver con quen, non daban por suposto que os actos impuros eran con chavales, con rapaces, con homens, non daban por suposto, indagaban, é dicir, que se sabía que o sexo entre mulleres existía, se sabía e se conocía, ¿no? Pasou, teño que ir para atrás porque se me escapou aí. Me parece bueno, que hoxe bueno, a presentación é igual, ido mirando o que vos parece. Estaban, por suposto, o puso, me parece que Jun Quiñonero, a Vallejo Nájera, ¿no? Psiquiatra en jefe do réximen, en donde a muller sana non ten deseos sexuais, e por suposto todo o que fora este. López Ibor tamén se aplicou. En medio deste contexto heroico e pionero, que tamén o citou alguien, Serrano Vicens, un estudio que el remata en 1961, un estudio moi pionero, como xa falaron, non me vou a estender. O 36% dos casos que ele investiga, mulleres que tiveron relaciones lésbicas, que tiveron prácticas lésbicas. Non? É dicir, bueno, despois hai milleiros de lesbianas das que non sabemos nada, pese a padecer represión, escarnio, castigos, procesos judiciais, as menos, pero, e a maioría, a imensa maioría, pechadas en armarios de doble fondo, autoculpándose, desprezándose, autodiándose, cando non sometidas polas propias familias a terapias de reconversión, da man de psiquiatras ou psicólogos das mellores escolas, mesmo con electroshocks, ou ingresadas en manicomios. É dicir, quero con isto dicir que non é verdad que non se soubese que non había lesbianas. Habías. Entón, por que se practica a táctica de non existen? É interesante esta reflexión, porque se pensamos que a represión no franquismo acadou en todos, foi en todos os ámbitos, en todos os sitios, e desde logo na moralidade sexual de modo importante, por que, por exemplo, as prostitutas e os homosexuais se lle sanciona penalmente? Eso quere dicir que se acepta que existen, aínda que se reproba a súa existencia. Pero no caso das lesbianas, non. As lesbianas non existen. Non se lles leva a xuicio. Non se lles sanciona penalmente. Por que?
porque o que se trata é de que non se poña o foco nelas. Non existen, non hai. Non vai a ser que alguén se anime porque dice ai, hai unha referencia, oi, mira, hai. Dicir que é unha estrategia pensada, meditada, non tanto conspirativa, non é que se senten aí uns cuantos en unha mesa a decidir como se fai, non. É o que é funcional a un réximen que pretende e que encumbra un modelo de muller único e exclusivo, que é a desposa e nai, e o máis disfuncional a eso é a muller lésbica. Bueno, entón, todo isto queda no que podríamos chamar currículo oculto da sociedade. Como está oculto, igual que o currículo oculto no ensino, para quen temos traballado todas estas cuestiones, non? Como non está, non se fala, non hai que debatilo, non hai que falalo, non está. Se dá e discurre pola súa conta, non? Así que non se lle recoñece as mulleres a posibilidad de elexir opciones sexuais autónomas, aunque estas se reproben, caso da prostitución, se reproba, se castiga, se sanciona penalmente, se desencarcera, pero existen. As lesbianas non. É dicir, que esa posibilidad de elección da sexualidade autónoma non existe, non cabe, non é posible, non? Bueno, para o éxito desta estrategia é moi importante o que se chaman os controles sociales informais que as mulleres interiorizan. Entón, todo o que vai a ser represión en caso de que se saiba desta lesbiana, esta filla, que non sei que, e tal, discurra o que den máis da familia ou das familias ou da sinalamento onde sea, non? Así que é a invisibilidade das lesbianas o maior problema social para a nosa existencia e para a nosa presencia. Eu abordaba despois, quería un pouco... Creo que agora xa funciona o pasador, pero non sei se decir choque de verdade ou non. Bueno, agora vou un pouco con isto. O lesbianismo sae do armario un pouco. Ben, o contexto, alguén o comentou, a partir dos anos 60, a maior industrialización, incorporación das mulleres ao mundo laboral, presencia no ensino superior, afluencia do turismo, maior circulación de ideas do mundo occidental e certo aperturismo da prensa. Entón, estes factores e a aprobación da Lei de Peligrosidade e Rehabilitación Social en 1970, que aparella entre maior represión ou máis visible represión entre os maricas, van a ser unha espoleta para o nacimento do Movimento de Liberación Gay, expresamente masculino. A icónica manifestación das ramblas barcelonesas, a foto de Colita, non, non, esa está moi bonita. E está ben, é puramente actual. As nenas boas van ao ceo, e as malas, a todas partes. Non, non era esta, era icónica. Se me pasou. Ah, es que igual estaba para atrás. Se doido para atrás. A foto de Colita, a icónica manifestación das Ramblas de Barcelona de liberación gay en 1977, a primeira vez no aposfranquismo, manifestación reprimida polos grises e que ademais encabezan, en aquel momento se decía travestis, pero son transexuais, son as que van á cabeza na manifestación, valientes como nadie. Bueno, a partir de aí, digamos que empeza o movimento de liberación gay e tamén se van a sumar as lesbianas a esa. En ese momento a sociedade está fervendo a prol de cambios, o feminismo ia lanzado desde as xornadas, as primeiras xornadas de liberación da muller en decembro do 75, en Madrid, clandestinamente. Bueno, empezamos, non me vou a deter moito en moitas cousas, porque é un proceso que é un pouco pesado, pero entendamos que as cousas non xurden da noite para a mañán. Para as lesbianas era dificilísimo decir aquí estamos, era dificilísimo, non sei se sodes quen de imaginar o que eso significaba en aquel entonces e que, ainda que hoxe ten cambiado moito, ainda sigue sendo un problema moi difícil, moi difícil.
Entonces, a sorte do encontro entre as mulleres lesbianas que veñen dos frentes de liberación homosexual coas mulleres lesbianas do feminismo, que están no feminismo. De ese encontro, que vai ser un encontro moi feliz, surden, entre outras cousas, unha organización moi interesante que é o Colectivo de Feministas Lesbianas de Madrid, que editan un boletín que fornece de debates moi potentes. Bueno, esa manifestación de HM en 1977, vedes que a primeira amnistía para os delitos da muller, nas xerais demandas de amnistía que as esquerdas plantean na transición, os delitos relativos ás mulleres non forman parte nin o delito de aborto, nin o de infanticidio, nin o de prostitución, nin o de lesbianismo. Non é que houbera moitas lesbianas no cárcel, pero algunhas se van. Mala conducta, escándalo público e cousas destas. Non? E nos miran mal cando lles planteamos, nos miran con ellos e dicen, pero que estades falando? Eso non é importante. O importante son os delitos políticos, a amnistía de verdade, non esas trapalladas. Non? Bueno, esa era unha pequena digresión. Editan esta revista, esta de 1984, pero en realidad a primeira que sale sin numerar en 1982, non? Fornece debates moi potentes ao conxunto das organizaciones feministas que estábamos na Coordinadora de Organizaciones Feministas do Estado Español. E nos espolean moito e dá unha batalla moi poderosa para que o movimento feminista se deixe de tonterías, de comisiones de lesbianismo, de sexualidade non é maternidade, eso está ben, sino a cuestionar de raíz e en firme que a sexualidade non é heterosexualidade. Que a heterosexualidade imposta é unha dictadura no terreno sexual que obliga a homens e a mulleres a un exclusivo comportamento sexual e a negación de desexos existentes, reales, etc. E entón, que para a existencia lesbiana hai que salir, hai que dar a cara. Bueno, o movimento feminista nos amparou moito as lesbianas, nos protexeu, nos amparou, nos sentíamos mellor aí para poder dar esa batalla. E, desde logo, o meu caso era máis cómodo, as persoas que estaban illadas, separadas, é moi difícil decir son lesbiana ou dar mostra. É verdad que o que en aquel momento chamábamos con certo desprecio as camioneras eran mulleres moi valientes que coa súa presencia, coa súa soa presencia, daban fe de que o seu deseo e a súa sexualidade e o seu xeito de estar no mundo nada tiña que ver co normativa sexual e a dictadura imperante de esposa, nai e sexualidade heterosexual. Non? En esta revista é moi interesante, bueno, porque a veces desde fora é difícil entender as dificultades para as mulleres lesbianas ou, digamos, o sexo non normativo en calquera das súas prácticas, non? Decilo e poñerse no ollo das miradas que con lupas extremas e desde logo con unha falta de, bueno, non sei como decir, non? Non vou a decir de empatía porque non é de empatía, sino de desconsideración a todas as cousas que forman e conforman orde social e en donde o sexo é unha peza moi importante da conformación da orde social. Non en vano, o franquismo se aplicou a un modelo sexual e a Iglesia Católica desde tempos inmemoriais. Non? Kate Millett, unha autora de política sexual norteamericana, comenta, participa en esa mesa redonda e comenta en esa charla, dice, a pesar de todo, isto o dixo en unha oficio na Universidade de Columbia onde ela traballaba en 1974. A pesar de todo, yo dije que era lesbiana. A pesar de todo, dixen que era lesbiana, sentíndome moi soa e moi asustada, sabendo que a miña nai choraría cando se publicase nos xornais,
É que a miña irmá máis bella, a abogada, e moitas máis mulleres do barrio opinarían que decir a verdade neste punto non era unha boa política, que eso perxudicaba a nosa imaxe. Eu sabía todo eso, pero aguantei soa e sentín que estaba saltando desde un acantilado para aterrar aquí con vosotras 10 anos despois. Estamos falando en 74 en Estados Unidos de Norteamérica, non na España franquista. Kate Mills, que era unha muller reconocida, que tiña xa publicado Política Sexual, un libro moi importante no movimento feminista. E sentín que estaba soa saltando desde un acantilado. Bueno, creo que é unha imaxe bonita, non? E potente, do que ten significado para tantas mulleres lesbianas terse atrevido a isto, non? Nosotras conseguimos, bueno, pois os estímulos que nos plantea un pouco o avance do feminismo, o cuestionamento da norma heterosexual e tamén a importancia da sexualidade e sentir, aprender a vivir ben a nosa opción sexual. Pois creamos, a partir de 1982, na primeiro número, número 0 de Andaina, que sale en xaneiro de 83, damos fe e damos conta da creación da Comisión de Lesbianas da Asociación Galega da Muller. Aténdase a palabra, non é Comisión de Lesbianismo, é Comisión de Lesbianas. É dicir, que poñemos corpo, poñemos cara e poñemos nomes, non? E é a partir de aí que empezamos tamén a ser capaces de salir fora, de dar. De feito, organizamos no 85 e no 87 as primeiras xornadas de feministas lesbianas, as segundas xornadas de feministas lesbianas. Bueno, todo isto vai conseguindo que os sectores máis activos da sociedade, que nos miraban con extraordinario recelo e que nos criticaban e dicían a ver se todas as feministas sodes lesbianas e non hai que ir aí e tal e cual, ¿no? Vayan perdendo hostilidade a eso e tamén vayan entendendo cousas que a nosotros nos parecían importantes, ¿no? Xa para 1991, salto moito, pero é importante, nas xornadas que celebramos en, que se celebran a coordinadora, convocadas pola coordinadora, en Madrid, unha das ponencias, digo porque, claro, a crítica a heterosexualidade normativa e imposta, a crítica ao binarismo de xéneros, a crítica a identidades moi pechadas avanza no, bueno, no feminismo do que eu formo parte, hai outros feminismos onde non, e en esas xornadas hai unha ponencia importante que é Chámome Pepe, síntome María, en donde mulleres trans aparecen por primeira vez de un modo explícito dentro do feminismo, explicando, contando e obligándonos a reflexionar e a cambiar as cabezas un pouco alrededor de pois, toda esta moralidade que se tiña dado por natural, e claro, que se dá por natural non se discute, non? É natural, a ver quen lle pon aí ese... Bueno, e todo eso pois, ten ido avanzando e eu creo que é unha sociedade máis aberta, máis permisiva, máis crítica, máis, etc. Eu non quero, bueno, unha para acabar. Os deseos sexuais nos acompañan, a, en fin, a todas as persoas e ao longo da nosa existencia. E os horizontes que temos contribuído a abrir nos van amosando cada vez máis disidencias sexuais. As persoas excluídas e discriminadas polo sistema de xéneros binario ou por prácticas sexuais que incomodan. E eu creo que é importante que entendamos que a liberdade sexual ha ser sen moralinas e sen normativas que estigmaticen. E iso nos atinxe a todas as persoas desexosas dunha sociedade plural, democrática e aberta, non? Queremos acaso que alguén determine cal é a sexualidade correcta, igual que fixeron por moito tempo os xerarcas da Iglesia, igual que fixo o franquismo coa Iglesia e con outras instituciones que tiveron por aí de man, non? Somos seres sexuais e temos deseos sexuais. As mulleres somos seres sexuais e isto é moi importante. A sexualidade non é sinónimo de reproducción. A vaxina non é a escrava complacente do pene. E temos clítoris. Palabra, unha... Creo que non teño tempo. No. Estamos aí rascando. Eso deixamos. Que bonito que dice Gloria Steinem cando
a rabia que lle enche, como ela lle ensinaron de pequena, pois na escola, nos coles, a nomear todas as partes do seu corpo e que unha lle foi ocultada. Esa unha, obviamente, era o clítoris, non? Entón, a rabia e a senreira que lle produciu e como lle furtaron a capacidade de defenderse e defender o seu corpo en relación á ciencia médica, aos médicos e a persoas que decidiron que sabían máis do seu corpo que ela mesma. Non? Bueno, pois creo que isto é nada, todo o que quería dicir, que non sei se sirve para algo, pero en todo caso vosotras... Creo que sí. Qué pena, quería falar de ese pendón. A ver, ¿podemos poñer ese pendón de novo? Pero xa o vichedes, non? Ese pendón era un pendón enorme de color laranxa, o que decíamos, alevamos na mani do 8 de marzo de 1983. Sexualidade non é heterosexualidade. Defendamos con orgullo o noso lesbianismo. Claro, foi atrevidísimo. Esa foto que aparecía aí era no Marco de Vigo, que se fixo unha exposición e tal. E logo me parece que vichedes moitos cartaces que pasaron por aí, verdad? Bueno, eso xa está. Pero o pendón foi así unha cousa moi, moi chamativa na nosa historia. Bueno, non sei se tedes algunha pregunta para Nanina. Si non... Aí o tes. É un pendón enorme, pensades. Íbamos como as procesións dos curas, sabedes, que levaban un pendón con... Ben, bueno, antes de dar paso ao café, eu sí que se quería facer unha pequena pregunta, porque pasaches polo tema, non? Falando das mulleres como non responsables da súa sexualidade, porque no franquismo a culpa non era das mulleres lesbianas, era de la amiga que la pervertía, non? E entón, como algo, a sexualidade tamén agochada como algo contagiante. Non sei se me podes... é que teño aquí un montón de preguntas. Pero, bueno, institucións xeradoras de lesbianas, sección femenina, funcionarias de prisións, monxas, entramos aí nun campo, non? Es que na medida que o deseo sexual existe, as sociedades pechadas de mulleres como as sociedades pechadas de varones. Que as monxas non tiñan, tiñan. Que a sección femenina non tiñan, tiñan. O que pasa é que, claro, como non se sabe todo o culto e, ademais, as mulleres non teñen sexo, son seres angelicais que non se sabe moi ben que lle pasa. Pero os deseos sexuais existen e están en nós. E as mulleres temos deseos sexuais. Este sería un tema bonito, o tema dos deseos, as fantasías, e o que eso, pois como se construe todo eso e o... incómodas que a veces nos fan sentir a nos propias, a nos propios... en ese territorio, que é un territorio difícil, non? Non fácil. Perfecto. Sí, aí hai. Dimos un paso atrás en esa boa sintonía. Sabes, somos menos agora. Igual dimos un paso atrás últimamente entre a boa sintonía entre feminismo, as mulleres trans, as mulleres homosexuais ou lesbianas. Estamos dando un paso atrás ou non? Ou é percepción miña de que non hai tan boa sintonía e iso non é moi bo? Bueno, eu penso que os feminismos, no feminismo hai cousas moi variadas. Está dividido en bastantes cuestiones. No feminismo do que eu me sinto parte é un feminismo que demandamos, somos un feminismo pro-sexo, mulleres, homosexuais, sexuais e a prol da liberdade sexual. Isto sigue necesitando de persoas que apeleen. O feminismo que máis se fai oír hoxendía é un feminismo que ten, pois está máis nas instituciones, os medios lle prestan máis altofalantes para se expresar e é un feminismo que eu creo que ten levado a loita casi exclusivamente o tema da violencia contra as mulleres. É un tema terrible, pero non todo é violencia. E claro, en este tema de todo é violencia, cada vez avanzan máis as posiciones punitivas, máis castigo, máis delito, todo delito, todo...
Y entonces, claro, si tú dices, si una conducta inapropiada quieres convertir en delito, estamos retrocediendo y estamos dando chance a los sectores más partidarios de gobernar con código penal, que siempre son los mismos, cuidado. Yo creo que chamar a las mujeres a ter autonomía también sexual es aprender a defenderse, a protegerse individual y colectivamente, y no estar pidiendo a papá Estado que nos tutele, que nos protege. O sea, que pasamos de la tutela del padre a tutela del marido y ahora tutela del padre Estado. O Estado hay que pedir que cumpla sus obligaciones, ¿verdad? Pero no que esté sancionando toda clase de comportamientos que no nos gustan, pero que, bueno, que se pueden resolver de otra manera, ¿eh? Y fichar como delitos las cosas claras como delitos, ¿eh? No llamar acoso a un acto individual. Ahora dices, oiga, cuidado, ¿eh? No me quedo diciendo acoso, hasta ahí podríamos llegar. Entonces, yo sí que creo que el feminismo está muy necesitado de seguir dando caña en el tema de libertad sexual, de libertades en general, no solo de igualdad y no solo de penalización de violencia y conductas inadecuadas, y dentro de esa libertad sexual y también ruptura dos moldes genéricos muy pechados, ¿no? Bueno, de feito hay mucha gente nueva, yo creo que eso es interesante, pues que está planteando pues o género fluido, o no encasillamiento, etcétera, etcétera. Entonces, yo creo que ahí fai falta seguir dando batallas, yo creo que sí, seguir peleando. Pero creo que el sector mayoritario feminismo que más se fai oír está un poco en otra posición y en afirmar una identidad mujer biológica. Yo estoy en contra, porque si nosotras, en los comienzos de feminismo, peleábamos contra el ser mujer de la tradición, no se trata ahora de fichar un ser mujer, ¿verdad?, o que has de acoplarte. Óigame usted. Frente con esta defensa de diversidad, vámonos o café. Nos... Ay, perdón. No, por favor, la pregunta, sí. Eu queria pôr uma pergunta que era o seguinte. Seria possível que as mulheres, com qualquer sem qualquer condicionalismo, possam obter uma independência com dignidade e para isso não necessitaria de haver uma autonomia financeira, como, por exemplo, a aplicação de uma renda básica universal? Que eu não estou a ver a mulher com qualquer uma das suas especificidades em casa sem essa possibilidade de ser independente economicamente. Muitas graças. Mas não só exclusivamente para as mulheres, renta básica universal, não? Renta básica universal, eu creio que isso resolveria alguns problemas importantes, pero que em todo caso a autonomia se gana también en muchos otros terrenos, en muchos otros terrenos. Es decir, que hay que pelearla económicamente, importante, pero también en el terreno de la capacidad de afirmarte como ser tan valioso como los varones, que históricamente nos dijeron que eran más valiosos. No, tan valioso como y capaz de afrontar y hacer a tu vida, como las mujeres demostramos y demostraron a lo largo de la historia, pero que adquieran conciencia y a expresen, no como a sección femenina, si vales más que él, no me lo de saber. No, a ver, afírmate, di que eres un ser valioso, que eres un ser capaz, no te achiques, no te amilanes, ¿no? Y conquistar autonomía en ese terreno también es muy importante, y eso no depende eso da economía, ainda que a economía é importante, ¿no? E desde logo no terreno sexual a enerxía e o vigor e o ben que te fai sentir vivir ben a túa sexualidade e que non te esmaguen aí, bueno, eso é moi importante, ¿no? É ser que hai que, eu creo que un pouco a todo, ¿no? Eu vejo realmente a mulher sem essa independência continuar a ser pressionada pelo sistema económico do entorno. Portanto, creio que e a retira capacidade. Mas também é certo que há mulheres autónomas.
mulleres autónomas económicamente, por exemplo, que lles custa arredarse de unha parella en donde padece malos tratos e que son autónomas económicamente, que teñen independencia económica froito do seu traballo externo á parella, ¿no? É dicir que eu creo que é máis complexo que xogan aí e que, volvo a insistir, ese sustrato do que vimos, eso non nos lo sacudimos aí en un plis, ¿no? De feito, hai sectores dentro do feminismo e dentro das esquerdas, incluso esquerdas radicales, moi puritanos, pero moi puritanos. Bueno, creo que xa deixámolo, paramos agora un ratiño para tomar un café, para falar entre nós, volvemos para 6:15 retomar as xornadas.